Os cursos sénior que ofrece a aula da UNED en Lalín son sobre aspectos xurídicos, sucesións e dereitos do maior e sobre educación familiar e as relacións interxeracionais. Vanse impartir no Centro Sociocomunitario da capital do Deza. Pois vai dirixido a persoas maiores e aquí hai un corte que está establecido pola propia UNED que está nos 55 anos. Luís despois non lo explicará, creo que tampouco é un corte ríxido, simplemente pois, que sexan persoas maiores e que sexan persoas maiores que estén nunhas condicións e capacidades que poidan seguir unha formación que vai a ser tanto a nivel presencial como a nivel online. En total son 30 horas lectivas. Pódense facer os dous cursos ou elixir só un. O prezo de cada un é de 50 euros. Estarán impartidos por dúas persoas traballadoras do Concello, Cristina Cuñarro e María Jesús da Blanca.